Tralo éxito da pasada xornada, o Club de Remo Cabo de Cruz confía en seguir a boa racha na casa e facerse coa novena bandeira marina de Cabo de Cruz que se disputa este domingo na localidade boirense. Xa van 9 anos alá desta bandeira da Liga Galega de Traíñas dende o Concello. Darlles gracias tamén ao Náutico Boiro Marina de Cabo de Cruz tamén polo que contribuyen a esta bandeira. Os 12 equipos da Liga Galega A participarán nesta regata a 4 longos e 3 ciabogas. É unha regata de traíñas na modalidade de 4 longos con 3 ciabogas, van a ser 3 millas náuticas. E como sempre, participan os 12 equipos da Liga A e esperamos dar o máximo nivel posible na competición da casa. Será a primeira cita co remo das moitas previstas este mes, no que Cabo de Cruz acollerá tamén unha proba da Liga ACT e a bandeira de traíñas da Deputación da Coruña. Empezamos este fin de semana, este vindeiro domingo, ca Liga Galega de Traíñas, a primeira proba que vamos a ter aquí en Boiro para seguir despois ca Euskolabel, ca Liga Euskolabel, ca ACT. E o día 13 sería a ACT, o día 15 teríamos tamén a proba a bandeira da Diputación, que este ano ven para Boiro tamén, non? Co cual, vamos a ter unhas xornadas apasionantes de remo, de deporte, unha vez máis aquí no noso Concello, en Cabo de Cruz. Ademais do carácter deportivo, a xornada converterase nunha auténtica festa dada a grande afección ao remo que existe en Boiro, polo que dende o Concello animan a veciños e visitantes a chegarse ata Cabo de Cruz para animar aos remeiros.